máis ou menos 1000 ou máis de 1000 deses traballadores que están no paro no Concello da Estrada están a punto de perder as súas prestacións, e isto agrava todavía máis, ou vai agravar todavía máis, a pesar da recuperación das grandes empresas e dos grandes inversores e dos famosos mercados, a xente sigue empeorando a súa situación económica, como lle vai a pasar a estes miles estradenses que van perder a cobertura por desemprego. Por lo tanto, son uns presupostos absolutamente inútiles, que presentan un capítulo de inversións máis baixo todavía que o ano pasado, que pouco nos vai a axudar a situación, o capítulo de inversión do Concello. Sabemos todos que os presupostos son os instrumentos que teñen as distintas administracións para intervir sobre a economía. Eso é evidente, hai dos sectores na economía que son o privado e o público, e o presuposto municipal é o instrumento que ten os gobernantes do Concello da Estrada en cada momento para intervir sobre a economía local. Pois ben, a intervención que se fai con estes presupostos é absolutamente nula. Estamos nunha cifra de inversión de 1 millón de euros, pois podemos decir que inferior ao 2009, estamos no 2013, fai 4 anos. Con un esfuerzo por parte dos veciños moi superior ao do ano 2009, e deso falaremos despois, que ademais de que as inversións deste goberno son escasas, por non dicir inexistentes, si se repasan as inversións, vemos que non van a incidir prácticamente na economía local, moito menos, claro, evidentemente, cando as inversións se fan con empresas de fora. Xa noutras ocasións ten dito ao alcalde que non había empresarios para facer a Plaza Abastos ou campo de fútbol ou as aceras ou distintas obras, poucas, a verdade, se adicta que se fixeron, foron sempre con obras grandes, porque na estrada non había. O que pasa é que nas últimas datas hai unha contratación que para min, para o sector do moble, e para todos os estradenses é indignante. A pesar de que o alcalde diga que está zanjado, non está zanjada a evidencia. A evidencia foi un desprecio absoluto por o sector do moble estradense e unha burla a todos os ciudadanos que ven como cando nos chamamos capital do moble de Galicia, cando temos unha feira do moble, que, por certo, pasou de 125.000 euros de apoio da Xunta de Galicia a 45.000 nos anos de brillantes gestións os distintos conselleiros e departamentos e propagandas do alcalde a 45.000. Pasou de 125.000 a 45.000 con brillantes gestións nos anos da crisis de apoio ao sector. E, encima de eso, o que se fai é contratarlle a unha empresa de Culleredo, que non sei de onde saleu, pois resulta que os módulos do Concello, porque parece ser que, según o alcalde, na estrada non hai empresas capacitadas. Bueno, evidentemente, claro que hai empresas capacitadas na estrada, claro que as hai, que pasa que non se quere. Cando se contrata a unha secretaria para que faga unha chapuza co plan xeral, ben pode facer unha chapuza con un contrato de 70.000 euros. Non estamos pedindo moito, verdad? Entonces, eu creo que non hai disculpas, isto é denigrante para o sector, é un insulto aos estradenses, este tipo de contratacións que se repiten no tempo. Por lo tanto, as inversións, ademais de ser poucas, pois resulta que ni siquiera se utilizan para mover o tejido industrial da estrada, nin para mover o noso sector productivo. Promotores de sitios estrambóticos, estamos acostumbrados, proveedores do Concello de sitios de Madrid, hasta de Alicante, unhas cousas rarísimas, que non sei de onde salen, teño unha pequena idea, pero non teño probas, non a vou a decir aquí, e estamos acostumbrados a todo isto. Pero, para poñer un exemplo do ridículas que son as inversións, vamos a decir que, por exemplo, para propaganda e publicidade, presupostas de 53.000 euros, e para o casco urbano, para obras do casco urbano, 80.000. Iso dá unha idea, ou debe dar unha idea aos ciudadanos
da importancia que ten o alcalde a seu autobombo comparado cos servicios de todos os ciudadanos. E logo hai unha serie de obras inconcretas que nós podemos concretar si queren, non temos ningún inconveniente, unha serie de partidas que a propia interventora advirte de que non deberían de ir así no presuposto, obras no rural ou obras no casco urbano, sino que hai que decir que obras, nos plan de inversión, hai que decir que obras se van a facer. O goberno non sabe que obras vai a facer a estas alturas, non pode querer decir que a capacidade de gestión é absolutamente potente neste caso. Eu sei, non, digo eu, se non eles non saben, digo eu, 4 ou 5 cacicadas típicas de 4 ou 5 alcaldes de barrio nombrados a dedo polo alcalde. Xa o que van a ir as obras do rural, por certo, ridículas. Por certo, ridículas. Bueno, si os presupostos non van a servir para modificar a dinámica económica do Concello da Estrada, para que van a servir? Pois van a servir para outra cousa. Pois van a servir, por exemplo, para incrementar a presión fiscal sobre os cidadanos. Non este ano, concretamente, porque, claro, este ano asustamos un pouquiño ca terrible subida que habíamos feito en anos anteriores. Porque a presión fiscal do Concello da Estrada pasou de 217 euros por habitante no 2011 a 289 euros por habitante no 2013. Bueno, estos son 60 euros por habitante ano. E este ano, con toda a rebaixa, este ano quedará en 50 euros máis por habitante ano do que era no ano 2011. E todo isto unido a unha serie de actuacións do goberno para pagar campos de fútbol que nos levan a ceder a Diputación a recaudación do noso Concello, pola que vamos a pagar este ano 370.000 euros como mínimo, ca promesa de que se recaudará máis. As previsións dos presupostos deste ano non son de recaudar máis e, por lo tanto, mentiras tras mentiras e, en definitiva, chegamos á conclusión de que o que estamos é pagando favores, pasando o lixo á Diputación para que suba os recibos potencialmente a partir do 16. Repito por terceira ou cuarta vez, non me vou a cansar de repetilo, porque isto é o que vai a pasar no 2016 se a Diputación se sigue encargando da recollida do lixo no Concello da Estrada. Por lo tanto, temos uns presupostos que evidencian o que vai a facer este goberno durante toda a legislatura, un incremento da presión fiscal brutal que a día de hoxe é do 25% con respecto ao 2011, do 25%, e temos as mesmas inversións ou incluso menores que as de presupuestos anteriores. É dicir, que para que sirveu todo o esforzo dos veciños da Estrada en presión fiscal? Para nada, porque me parece ben que se lle pida esforzo fiscal aos veciños cando hai crisis, pero tamén temos que utilizar o esforzo dos veciños da Estrada para que ese esforzo que fan revirta na mellora da economía local con estes presupuestos, lamentablemente vai a ser outro ano perdido. Si habrá, e cada día que nos acercamos ás eleccións, máis propaganda, máis autobombo, máis mentiras, e máis non sei onde estou nin o que fago, de todo eso vai haber hasta que cheguen as próximas eleccións municipais, pero que non vai haber unha actuación concreta e decidida por parte do Concello en ningún dos sectores productivos do Concello da Estrada. Mais ben, o que hai de momento son burlas e ninguneos por parte do Concello a un sector tan potente como a da Estrada, que traballa para Inditex ou para operadores nacionales do Estado. Que con ese tipo de empresas se diga que na Estrada non hai capacidade para poblar o Concello con uns muebles, por certo, de calidad máis ben baixa, pois parece ridículo, e que nos escudemos detrás dos sindicatos e da prensa para xustificar o injustificable, como dixen ao principio. Ben, nós entendemos que, por lo tanto, estes presupostos en este goberno teñen solución. Nós trataremos, a pesar de todo isto, de ter algunhas modificacións, pero parecenos que a
habría que tratar de disminuir o famoso gasto corriente que tanto falaba o alcalde cando estaba na oposición, de que había que reducir, pois non aumentalo, como se está aumentando, sobre todo cando se aumenta para pagar abogados, porque claro, nos metemos en un lío con plan xeral, e agora temos que poñer 70.000 euros no presuposto deste ano para pagar xurídicos, ou 53.000 de propaganda, ou incrementar os gastos en diversos festas, festivales e charangas, que é o que aparece nestes presupostos. Aumentase o gasto en festas, o gasto en publicidade e propaganda, e, en definitiva, en personal e en gastos evitables se houbéramos feito un plan xeral consensuado, como temos falado moitísimas veces eu personalmente, que era o que debería de ser. Consideramos que en persoal se mete unha serie de dinheiro para reforzar secretaría e, sin embargo, estamos de menos que veña un secretario porque o Concello está traballando en absoluta inseguridade xurídica ao non contar con un secretario de carreira nestos momentos. Por lo tanto, entendemos que vai a ser outro ano absolutamente perdido. E tamén vai a ser outro ano absolutamente perdido para o rural, que prácticamente, pois, se dividimos a inversión por parroquia, é ridícula. As inversións no rural caeron estrepitosamente nestes anos, estrepitosamente. É certo que é en todos os lados, pero no rural os servicios non só non se fixeron novos servicios, sino que nin siquiera se están repoñendo os servicios que hai ahora mismo deteriorados e en algún caso con justificacións pouco creíbles, pois incluso se recortaron, por exemplo, na nombrado azul. Ben, e resumindo, trataremos de presentar polo menos algunhas alternativas, porque, como decía antes, me parece ridículo que a partida de propaganda se vaya equiparando a la inversión no casco urbano. Isto me parece ridículo, preocupante. E esperamos tamén, pois que como tamén hai unha partida para a Plaza de Abastos, pois esta Plaza de Abastos acabe xa de unha vez, porque xa prórrogas, caísenos as paredes, caísenos de todo. Entonces, eu creo que de unha vez por todas, que este ano leva unha partida que vai en torno a 200.000 euros, me parece, máis ou menos, pois a ver se aproveitamos para acabar de unha vez, porque xa está ben con esa obra faraónica que evidentemente parece que o Concello é absolutamente incapaz de gestionar e de ejecutar. Esperamos que de unha vez por todas se remate eso e empecemos a traballar. Nos aportaremos o que este nas nosas mans para intentar mellorar este desastre, pero a pesar das brillantes gestións en impostos, en recaudacións, en cesións, vemos que a carga fiscal aumentou tremendamente e as inversións siguen estancadas e, ademais, non sirve en absoluto para cambiar o triste situación económica do Concello, nin a triste situación persoal das miles de parados que hai no noso Concello, e xa nada podemos facer polos que tiraron a toalla, están en outros países.